¿Qué tal, chicos? Aquí estamos, actualidade audiovisual con Irene Fernández e Adrián Iglesias. Xa vin a Irene postureando un pouco aquí na pecera, que tal? Oxe, veño contenta. Moi boas, chicas, non sei. O sol, apareceu o sol. Hai bo día. Bueno, chegou a primavera. Fai tempo que apareceu o sol, a Bueno, verdade. abril lluvias mil, non. Non. Precisamente non. Bueno, que traedes para os escaparatistas? Pois venga, co solciño que hai, non é que esta semana haya moitos estreas, vou traervos dous películas. Vale. Pero bueno, non nos preocupedes porque abril é un mes que ven extremadamente cargado. É ¿Sí? unha cosa que os comentaría a semana que ven, non pasa nada. Que ben. Pero bueno, por ahora tenemos este venres 29 de marzo, Dumbo. Dumbo. Sí. Xa. Temos a volta Sí, de esquina a nova película de Tim Burton, adaptando a historia de Dumbo, con actores da talla de Colin Farrell, Danny DeVito, Michael Keaton, entre outros. Anda, Danny DeVito, que ese é a de Matilda. Non, Sí. o director. Oh, Sí. o baixito. O pai. Sí, O pai, que o así pai. calviño con gafas. Bueno, eu recordo que Dumbo, na versión original, a primeira versión, había traballadores negros e que non lles poñía cara, Walt Disney. Sí. Neste caso, non haberá ese problema. Non lles quitaron a cara con... Menos mal, Un menos pouquinho mal. máis Hombre, moderna. menos Por Bueno, mal. é o conto coñecido por todos. Veremos a Pequeno Elefante que nace en un circo que está en bancarrota e que será a peza clave para un pouco todo isto. Creo que será a típica historia de non, o está explotando Pero con o toque de Tim Burton que é o que máis quero ver, Sí, hai sabes? que ver a ver que Claro. volta lle dá, que Volta toque. ya. O vin outro día unha entrevista súa que din que como que mantivo a esencia da película original. Así que Gústame. A ver Cal é que a está. vosa película favorita de Tim Burton? moi complicado. Eu teño unha xa, Yo creo clara. que Eduardo Manos Tijeras. Eduardo, ai, teño e, dúas. a miña tamén, Vale, Eduardo Manos... No, a novia fantasma, A como novia se chama? cadáver. A novia cadáver. Sí, esa Ai, tamén. Big Fish tamén. Big Fish, para min Sí? é maravillosa, recomendo, é das minhas Nunca me favoritas. vi. Cristina nunca- e eu nos entendemos. Big Fish é fantástica. Tenes que verla. Vale, apuntada. Pero ¿Qué bueno, máis? volvemos a cartelera porque a segunda estrela é ¿Qué te juegas? Unha comedia española dirixida por Inés de León que conta a historia de Roberto e Daniela, dous irmáns que viven cómodamente tras recibir a herencia do seu pai, pero que teñen visións da vida moi diferentes. Este conflicto acentuarase cando os dous se enamoran da mesma moza. En serio? Sí. Quen son os actores? Son coñecidos? Creo que no, sé que son actores españoles, os típicos que te soan de series e películas, pero Anda, non. mira este de Antena 3. Sí. Amar bueno. en tiempos revueltos. Sí. O mítico. Sí. Ten unha pinta curiosa, a ver como sae, que as comedias españolas son así un pouco... Sí. De vez en cuando aparece algunha que destaca un Eu pouquinho. son un pouco escéptica, Reacción, sí. sabes? Sí. Ujú. Eu tamén. Pero Kiki, o Amor Como se se fai, gustoume moito. Ah, é Encantoume a curiosa, ten, traducción. ten un toque curioso, Kiki. Kiki, do you love me? Are you right? E logo temos as novas porque para os fans de Star Wars, da Guerra das Galaxias, confírmase que a novena película, que tenemos a finais deste ano, Sí. será o fin da saga Skywalker. O fin. Sí, entonces Por fin. o fin, non sei que entendemos por isto, será que acaben por fin que moran todos os Skywalker, en decir, A ver, unha Kylo descripción. Ren e a hermana de Luke, non o sabemos, pero que van a seguir cos personaxes de Rey, Poe, Finn e BB-8. Por ahora temos esas novas, así que a ver que tal esta película. Pero falta unha. O teaser de Tarantino. El teaser de Tarantino, iba a comentarlo ahora dentro Ah, un vale, poquinho, perdoa, porque está todo o perdoa. mundo como loco coa novena película de Sí, Tarantino, sí, porque sí, ten sí. unha pinta Taza. espectacular, con Pero, repartazo. sabedes, eu Dios. vin que en plan Leonardo DiCaprio e Brad Pitt son os actores principais, non? Sí, Un dos actores principais, pero en sí a película de que vai? Cal é a sinopsis? Está basada en feitos reais, Sí, que dous sí. actores contratan a unha muller para que asesine un director ou unha cousa así. Pero creo eran que como era. actores que eran como famosos no seu tempo en Hollywood e agora como que xa non tiñan esa importancia que que había no momento nos anos 70, non? É como A miña ambientada. parte favorita do trailer foi o señor invitado Bruce Lee. Parece Ah, un sí. brutal. A ver, eu teño moitísimas ganas. Estrease o 26 de xullo, non? Deste ano. Ah, Ainda que Qué toca guai. esperar un pouco. E logo Un outro pouco, trailer un que ia a poquinho. comentar, porque tamén saliu o trailer de Midsommar, que o traio porque me pareceu moi curioso, que é a nova película de Ari Aster, o director de Hereditary. Ai, sí. Sí, pois trae unha película que se chama Midsommar, que vai dun grupo de rapaces que se va a un pobo no que teña a tradición de facer un festival de verán todos os anos e pasar en as vacacións, pero van a ver que como que neste festival teñen unha especie de tendencias sectarias e o tráiler é moi Que curioso. guai. Este director ten tendencias sectarias por todas Sí. Por todas partes. pero non vin Hereditary. Pois É unha peli deberías moi vela. recomendable. Moi recomendada. É Madre destas mía. que te deixan mal corpo. Sí, tampouco a vin, non eh. sei eu. Pero todo verdade, das esta- sectas
a premisa desta última película de Midsommar é que vai ser unha película de terror que che vai dar cousiña e medo, pero a plena luz do día. Que decir, non necesita ambiente oscuro para deixarche mal corpo. Que é máis complicado, Que é creo, máis complicado. E a verdade é que eu vin o tráiler e... Sí, xa Sí. apunta maneiras, Pinta vale. chungo. Apunta, Big Fish e Hereditary, non? Veña, vale. Pero tamén apuntamos agora a videoxogos. A ver, a ver. Exacto, moi boas a todos os escaparatistas xogadores. Xa estamos a finais de mes, e aínda que as estreas pois van a menos, porque sempre sabemos que as produtoras agardan a principios, tamén as películas, para meter as cousas É verdade, grandes e os bombos. sí. Pero temos algunha cousa interesante. Por exemplo, comezamos que cunha nova entrega dunha saga de xogos moi coñecidas de estrategia en ordenador. Que ten unha premisa moi curiosa porque mestura un pouco de humor, crítica política e estrategia en tempo real. Vale. Estou a falar de Trópico 6, que é a sexta entrega da saga Trópico, que é unha serie de xogos de xestión nas que encarnas a un presidente dunha república tropical ficticia. Que me dis? As coñecidas así popularmente como República Bananera, Sí. as típicas de Bueno. música cubana. E serás o encargado de dirixir o teu estado e convertirlo nunha auténtica perla do Caribe ou levalo á ruína máis inmunda e ser embargado polos americanos. Mola. En esta sexta Pero- entrega levan incluso a parodia ata o extremo, puidéndose incluso roubar monumentos capitalistas como a Estatua da Liberdade e poñela na Plaza do Pobo. A ver, En plan, como se a robas- xente ten Sí. unhas Sí, como ideas. estes xogos de xestión que tamén habían estado en Facebook de mellora os teus edificios. típico de- Sí. Vida en la granja. Que tens que esperar uns días Que para tens que convencer termine. os aldeanos de que che voten nas seguintes eleccións, moi Madre politiqueo Dios. así deste con humor, todo con humor. a Todo ver. Vale, humor. soben, Eso soben. recordaronme as eleccións que verá dentro dun Dentro de pouco. pouco. 28 de Sí. abril, todos a votar. Non, me falaba tamén desta facultade. Sí, Claro. eleccións. Hai eleccións que verán dentro do mes que... Aproveitamos a decir a todo o mundo que Que voten vote, nas que vote. eleccións da facultade. Da facultade e nas eleccións Vale. É importante. principais tamén, xenerais. Bueno, E seguimos cun xoguiño bastante adorable, pois que non se lle pode dar outro adxetivo a Yoshi Crafted World, que neste mundo de manualidades do pequeno dinosaurio verde, compañeiro de Mario, xogaremos nun entorno completamente feito de papel e cartón. Hola. Los gráficos. O estilo artístico deste xoguiño é algo digno de admirar, pois todos os personaxes, entornos, inimigos, etc. están realizados como se fosen manualidades de arxila, plastilina e outros sabes, típicas materiais Madre de mía. dunha Claro. clase de manualidades. Nesta aventura nos acompañará Puchi, que é un cadeliño Puchi, amigo como de Noé, Yoshi, a nosa compañeira De de Puchi. Radio Escaparate. que nos axudará a resolver os puzzles e probas nos diferentes planos e rincóns agochados dos niveis. E o xogo sae este Venres 29 para Nintendo Switch. Pero é para nenos máis pequenos? Para todo o mundo. Para todo o mundo. A verdade é que Vale. son xogos así bonitos, moi relaxantes, de Para coller. todos os públicos. Eu quero facerte unha pregunta, Adrián. Diga. Ti que falas moitísimo de videoxogos, realmente logo Os consumes. os consumes, todos eles? Non todos. Non todos. Non todos. A verdade é que gústame máis saber deles e tal. Por falta de tempo non se xoga E que, tanto. bueno, porque é verdade que, moitos cartos tamén. Tamén. Claro, Se tamén é selección verdade. que se xoga, porque... que unha película igual en hora e media mírala 2 horas e un xogo xa mínimo unhas 10 horas tes que botar. Estes días? Pero a verdade é que moi ben. Estes días estuve xogando Devil May Cry, o 5, o que saiu outro día. E que tal? Moi cañeiro, moi Sí? roqueiro, así para desestresarse. Pero ti xogas un xogo ata que o terminas, non? Sí, adoito xogar ata que termino. A verdade, Que fuerte. que non... E o teu xogo Home, a plus cachiños tamén. non entero. Depende porque moito de que Claro. tipo de Sándome algo sin xogadores, descansar. porque hai moitos xogadores que non sinten capaz un xogo ata que pasaron a 100%. Sí. En plan, todos os Bueno. desbloqueables, os coleccionables, todos os secretos, queres recorrer o mapa. Depende moito da persoa. O xogo é unha experiencia e cada un se E o forma xogas a súa así Eu máis con de que me chill. conten a historia eu diga así, señor, gustoume. Sí, Xa. valoras máis a historia que os gráficos? O... En xeral, sí. Parece moito máis interesante a narrativa ou como me conten as cousas, Claro. de que forma interactúo eu Total. O podo entender, Rápido, o teu xogo favorito? Non é rápido. Para o próximo programa. Minecraft, o Minecraft. Ok, Sí, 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 totalmente. Vale, pois así terminamos. Adrián, Irene, graciñas por todo. Gracias, Gracias a chicos. vos. Ata a semana que ven. Chao. Hasta logo, guiño. How'd you go from